Como non podía ser doutro xeito, a carpa feiral encheuse o domingo a mediodía para escoitar o pregoeiro de excepción, Xosé Neira Vilas. Acompañado no palco por diferentes autoridades, o ilustre escritor ofreceu o discurso, do que hoxe lle recordamos algúns anacos. Dende hai algúns anos, esta ampla comarca xa me resulta máis familiar. Desde que coñecín na Habana a Pepe Gai ou das adegas a Medo, veño cada pouco por aquí e empezo xa a merecer este incomparable anaco de Galicia. Esta paisaxe que nada ten que desexarlle aos montes de Suiza ou de Italia. Eu procedo das terras do Ulla, terras de viño, pero o voso é mellor. Ali cultívanse bacelos atados en forma de ballesta ou en parras, algunhas tan baixiñas que hai que agacharse para atar e vendimar. E fixen todos os traballos da terra na que traballei coa miña familia hasta os 17 anos. Permitíame sulfatar, axofrar, vendimar, pero non o apoda nin o atao das vides. Por ser un traballo máis especializado, meu pai reservaba para si. Era como un rito, unha práctica casi religiosa. Eso sí, permitíame esmagar as uvas cos pés dentro dunha tinalla. Recordo tamén as sopas de viño e de pan quente o día da cocedura, e o viño que lle dábamos aos cabalos no entroido para que estiveran máis rufos. Hai tal variedade de viños en Galicia como hai variedade de composición química da terra e variedade de climas. O cultivo do viño modificou e enriqueceu tamén a paisaxe, pois o mesmo as terras encostadas dos dous ríos, cobertas de cepas que se tivesen arbustos silvestres, beleza e riqueza van por tanto xuntas. Abonda con percorrer o tramo de Chantada, de Chantadino do Miño, de Belesar ao Peares, e por outra parte contemplar a obra arquitectónica do home nos templos románicos. Tense falado da Galicia dos 1000 ríos e poderíamos dicir tamén que é o país dos 1000 viños. E o que aquí festexamos hoxe é o que responde de hai 15 anos a denominación de orixe de Ribeira Sacra, e dentro de Ribeira Sacra a variedade moi persoal, moi definida dos viños de Chantada. Esta terra vitivinícola ten historia, tradición, é un pobo traballador, alegre, festeiro, cando de festexar, e dado a divertirse no entroido coa presenza dos volantes, peliqueiros ou maragatos, os mecos representando os oficios e moitas outras expresións do imaginario popular. Estamos, pois, en terra de viños e xusto é que recordemos a presenza desta bebida universal na nosa literatura popular. Podemos citar cancións e contos de tradición oral referidos ao viño, pero nesta ocasión imos a acercar ao refraneiro popular. Imos decir uns cantos refrán relacionados co viño. Den así: ano de viño, merca e garda viño. Ano de cepa ruís na teellas. Cabaza que non ten viño non é cabaza nin cabaciño. Deixa a auga e bebe viño despois do San Martiño. Queridos amigas e amigos, quedamos en que o viño é boa cousa e o desta comarca, francamente, sen chauvinismo chantadino, é moi bo. Dicía que el gran bebedor, cando os barcos tiñan o casco de madeira, podrecen porque navegan sobre auga, que se o mar fose de viño non podrecería. Non sei se tal sería, pero o viño, se non tomamos demasiado, é certamente saudable e sirve para os podernos contentos, que iso é moi importante en tempos de tanta tensión. Na vida hai que atreverse a moitas cousas, falo de cousas decentes, honradas, e non está mal coller ánimos con unha cunca de viño por diante, e se é da Ribeira Sacra e desta zona, mellor. A todas e a todos desexo-vos que pasedes unha boa festa un ano máis. Brindemos, pois, e que viva a Feira do Viño de Chantada. Moitas gracias. Deste xeito remataba o pregón de Neira Vilas. Acto seguido, o alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela, entregáballe un agasallo ao escritor, un recordo do seu paso pola vila como pregoeiro da 30ª edición da Feira do Viño de Chantada. A continuación do Telenovas ofreceremosles a entrevista que Tele20 fixo no set a Xosé Neira Vilas minutos antes do pregón. A vostedes por escoitarnos e agora imos con eso que...